A forte racha de choivas e temporais que está a afectar a Galicia nesta época e está a ter consecuencias directas nas prazas de abastos. Hai menos peixe, menos clientela e moita preocupación entre os vendedores. O mal tempo non só afecta na rúa ou no mar, tamén impacta de cheo nas prazas de abastos. A escaseza de peixe é evidente. As dificultades para sair a faenar están a provocar que cheguen menos produto fresco aos postos e os vendedores explican que incluso non poden acudir a traballar. Bueno, a ver, o peixe temos bastante escasez porque con tanto temporal pois non hai moita cousa. Estamos vindo pouco a traballar este mes. A clientela tamén se resinte. Co mal tempo son poucos os que se achegan ás prazas e os que o fan atopan menos variedade do habitual. Pero que este tempo non axuda. No es aquí, es que non hai ninguna parte los barcos e con este temporal hombre, tienen que ir los pobres porque tienen que comer todo el mundo, pero esto es una pena, a ver dentro de pouco lo que vamos a comer. Un dos produtos máis demandados, o peixe para fritir, prácticamente desapareceu dos mostradores. Non, hai que recurrir ao bacalao, ao congelado e ao que se pode. Non hai tampouco para frío, non hai mucho que escoger, De verdad non hai mucho que escoger. Eso é o que hai. No, a verdade é que está moi parada porque, bueno, a ver, a xente tamén ao ver así estes temporales, pois tamén entende que moitos días non viñamos traballar, que non hai peixe, e ao mellor tamén tiran de comer de outras comidas, ou que sei, unhas lentejas, unha fabadiña, unha sopa, veñen, pero a menudeo, non hai moita afluencia de xente. Unha situación que xera incerteza no sector, que depende en gran medida das condicións meteorolóxicas. Mentres o temporal non dé a tregua, as prazas seguirán notando a falta de xénero e a caída nas vendas. Bueno, según veña o tempo, pero como de momento non vai a vir moi bo, haise que acostumbrar. A de Guatemala, peor. Este mes xa para nós está sendo terrible porque ao fin e ao cabo os impuestos temos que pagar, hai que pagar os autónomos, hai que pagar todo e sin vir a traballar, nós en 3 semanas viñamos a traballar 3 días, entón para nós isto a verdad que estamos sufrindo, pero bueno, ante a climatología non podemos facer nada. Os praceiros e a veciñanza agardan unha mellora do tempo que, por agora, parece non chegar.